A alma da guitarra española de Pablo Sáenz Villegas deslumbrou en Sargadelos dentro do Vale Gai. O guitarrista aclamado pola prensa internacional como sucesor de Andrés Segovia e un embaixador da cultura española no mundo, fixo as delicias do público, envolvendo de romanticismo na noitiña deste martes este conxunto histórico artístico. O concerto de Sáenz Villegas é unha das últimas citas do ciclo Música Beira do Mar deste Festival de Música Clásica de referencia nacional, que chega esta semana a súa recta final despois de percorrer os escenarios máis emblemáticos da Mariña lucense.